campamento xuvenil A Illa de Ons está situado na illa que lle dá o seu nome e ten unha capacidade de 60 prazas en tendas de campaña. Chégase a el en barco desde Bueu, Sanxenxo e Portonovo. As actividades que os rapaces desenvolven durante a súa estadía son, entre outras, sendeirismo guiado, orientación, bicicleta de montaña e aula de natureza mariña e astronomía, ademais de outras especialidades de tempo libre e xogos diversos. É un campamento totalmente que está inmerso nunha escola de feiticería. Os nosos monitores son meigos, son especialistas cada un de diferentes cousas. É un campamento basado totalmente, estamos nun parque nacional, co cal é un campamento basado todo no medio ambiente. Polas tardes teñen actividades máis propiamente de lecer, pero todas encamiñadas nesa escola de maxia, porque eles entran sendo futuros meigos e feiticeiros. Rematan o campamento xa sendo uns meigos e uns feiticeiros expertos en todo o que poden facer maxia a través de o medio ambiente, de todo o que é fauna e flora, que todo nos rodea. Polas mañás os nenos teñen unha dinámica que de limpiños e porquiños. A mellor tenda ten un premio, o seu premio é que teñen que pedir un desexo para que os nenos na hora de cear fagan algo mentres están ceando. Por exemplo, poden pedir que vayan a cear en pixama, ou, sí, mesmamente. E logo os porquiños son os que digamos que levan como un premio non é, entón sempre sufren algunha consecuencia do campamento, non? É como un toque aí de humor, non, con eles, bueno, pois se cadra cantan unha canción moito máis expresiva ou iso.